Cada ano véndense máis de 150 millóns de kilos de peixe e marisco en bares e restaurantes. Aínda que comemos máis peixe na casa que fora, a tendencia é claramente á alza. A que é debido? Bueno, o peixe de por sí pois xenera cheiros, olores, tamén hai que saber facelo, sempre nun restaurante sempre lle das unha voltiña máis, non? Unha volta ou menos, porque o peixe cru está especialmente de moda, pero non só o atún ou o salmón triunfan nos restaurantes. No verano sempre está o pescado azul máis na comida. Non estamos en tempada de sardiñas, tíranse a elas. Eu son unha forofa da xouga de Rianxo, entón hai que aproveitar agora. Aproveitar novos formatos gastronómicos, innovadores ás veces ou elixir os restaurantes para comer máis saudable é tendencia claramente e iso fai que aumente tamén o consumo de peixe por semana. As 2 veces suele ser, sí. A tendencia fala de que cada vez apetece cociñar menos peixe e marisco na casa e saír comer a restaurantes apetece máis. Por preguiza, por comodidade, por falta de coñecementos, a idade tamén influe a hora de decidir se facer o peixe na casa ou comelo fora. Depende, porque se ven xente xoven como a ti, pois levan pouco. Pero se ven as abuelas, levan máis. E se veñen as nais, menos. As netas levan menos. As nais levan máis e as abuelas moito máis, porque somos dardantes.